bienvenidos a todos y a todas a Cinefilia. Una de las películas españolas de la última temporada fue sin duda Asbestas de Rodrigo Sorogoyen. No mes de mayo entrevistamos a unos dos actores de la película, Machi y Salgado. Volvemos a ver esta conversa, pero antes otra a Cristina de la Torre, que fue la productora de Santo Aya, un documental que trata sobre el mismo crimen. Hoy tenemos el placer de tener con nosotros a realizadora, productora, también contadora de historias, de origen de Valdeorras, Cristina de la Torre. ¿Qué tal, Cristina? Bienvenida a Cinefilia. Muchísimas gracias, muchas gracias de estar aquí contigo. Pues porque es la primera vez, sí, que es verdad que hablamos ya en pasado sobre versión Valdeorras durante el confinamiento, estuvimos en contacto, hablaremos también de ese maravilloso proyecto que fiches. Pero antes de todo, quería preguntarte sobre una película documental. Ti es productora de esa película, Santo Aya. Una película que, desde mi punto de vista, fue una de las mejores películas documentales galegas de los últimos decenios. Qué guay, qué guay que te parece eso, porque yo estoy bastante de acuerdo. Eu sigui Santo Aya, creo que fue una de las mejores películas que se hicieron en Galicia en los últimos años. A lo mejor suena poco modesto, un poco humilde, pero no sé si una película galega, una película sobre Galicia, los directores son norteamericanos, la producción estadounidense, yo estoy como productora, directora de producción, o que pasa que, o que nos llamamos productor aquí, para ellos son productores ejecutivos, en todo caso. Sí que participé mucho en la elaboración de la película y creo que el resultado está en ese ámbito de cinema de no ficción, que nos conta muy bien y fue una historia que de hecho casi llega a los Oscar a través de la película de Sorogoyen que estuvo de precandidata. Uh-huh. Es un proyecto que a nivel de producción, ¿cómo contactaches con los productores, directores, con los realizadores? De Santo Aya, con los directores de Santo Aya. Pues Daniel e Andrew son dos estadounidenses que les conocieron la historia porque el hermano de un deles, el hermano de Daniel, estuvo en Santo Aya justo día que desapareció Martín. Llegó a Rúa de Valdeorras con intención de pasar una temporada de voluntariado en la granja de Margo e Martín. Entonces vivió todos esos primeros días de tensión, de comenzar a especular con la posibilidad de un homicidio, de desaparición, de búsqueda. Entonces empapó de ese, bueno, de esa atmósfera y de ese contexto que rodeó la historia de desaparición de Martin y llegó a Estados Unidos con ella, hizo un guión de ficción y entonces ellos vinieron a Valdeorras para grabar, digamos, como unas imágenes de apoyo a ese guión de ficción. Acabaron haciendo un documental porque se dieron cuenta que no hacía falta actores digamos, con la potencia que había dos personajes reales. Y ahí me contactaron un primero termo como traductora, porque ellos no falaban nada de español ni de galego, por supuesto. Al final, a mi participación fue mucho más, claro, porque hice mucha producción, contactamos con mucha gente, grabé cosas también que no estaban aquí. Participé en todo el proceso porque sí que es verdad que ellos necesitaban un apoyo permanente para entender una parte de la dimensión cultural, social, socio, no sé cómo explicar, también económica que había alrededor de todo el conflicto. Sí, y antropológica casi. Claro, ¿no? Y que al final no es tan fácil llegar a un sitio, ainda que tenga un conflicto que tenga algo muy universal, ¿no? que está motivado en parte por el aislamiento, por la falta de empatía o mejor humana y emocional que te produce vivir aislado en un espacio de montaña, que eso pasa aquí, pasa en Michigan. Pero sí que necesitaban entender un poco también cómo moverse por Valdeorras, querían hacer una rodaje muy discreta y eso es difícil también en un espacio pequeño. Y en eso también trabajamos con las complicidades también de los medios de comunicación, compañeros de prensa que nos ayudaron en eso, en poder hacer una rodaje muy discreta para poder mantener una esencia y una verdad de que no estuviera condicionada por la mensaje que la gente quisiera dar, sino que directamente se toparan con unas cámaras y con una entrevista y con una pausa y con una producción a que uno no estaba feita. Tenían que reconocer todos los documentales en los que yo participara, son cosas que planificas mucho y que ruedas durante uh-huh. 5 días y vas a cañón. Sí. Y estos fueron 3 años de producción. Y hubo una sorpresa importante a sorpresa, porque durante la rodaje nos estuvimos rodando un documental sobre una desaparición y en la mitad de la rodaje se convirtió en un documental sobre un homicidio porque apareció el coche y el cadáver de Martin. Y además,
o xente que tiñamos entrevistada no documental falándonos das súas, tamén das súas teorías sobre por que desaparecer, etc., acabaron xulgados e condenados polo homicidio nun caso e pola desaparición do cadáver. Sí, un documental, de verdade, repito, como decía ao principio, para mí, un dos mellores documentales que se fixeron en Galiza nos últimos 10 anos. Pero é un documental que agora se pode ver, por exemplo, en plataforma digital, está en Amazon Prime, para os espectadores que queren disfrutar deste maravilloso documental, poden atopalo aí. Pero a nivel de distribución, máis aló de festivais, se estreou aquí en Ourense, ¿no? Tamén inaugurou o Festival de Ourense, hai uns anos. Como foi a distribución en salas? Como organizastes eso? Claro, a ver, aí foi, organizaron os directores, que eran directores e tiñan a producción exclusiva, bueno, xunto con Radical Media, unha empresa de Nova York, que eran coproductores, organizaron a distribución. Bueno, non sei se a xente está familiarizada como funciona a distribución de películas neste caso, pero buscas distribuidores que poden ser universales ou normalmente territoriais. Eles tiñan un distribuidor para toda Europa que estaba baseado, bueno, situado en Londres. Sigue en Galí, supoño. E que pasa con a distribución? Que os distribuidores, se a película non é deles, ao final é un debate que eu teño moito con xente, en plan de, eu creo que o audiovisual é unha industria forte, é tamén unha artesanía, non sei se arte, pero sí seguro unha artesanía forte, hai moitísimo talento, hai axudas, hai posibilidades técnicas de facer os proxectos con certa dignidade, o que non hai distribución. Para min é a principal eiva, porque no caso de Santoalla, sí que chegou un momento que non se estreaba en España e negociei ter os dereitos de distribución, que todavía os teño, para España, e para estrenada polo menos en Valdeorras. Claro, pero que distribuir unha película son chamadas, son contactos, son cuestiones técnicas, son envíos, son organizar coloquios. Ao final é un traballo extra e non sempre ten unha retribución acorde co esforzo que require. E tamén sí que é verdad que para a xente que participa dun proxecto, sobre todo cando son proxectos tan persoais como foi este, é por unha parte frustrante, o mellor que non teña unha distribución máis amplia, pero tamén é agotador, tú necesitas que o faga outra persoa. Entón, eu creo que aí sí que é algo no que deberíamos de traballar, e deberíamos de traballar dende os eidos públicos, porque igual que se fan plataformas para que se promoven con cartos públicos, con cartos de todos, porque é interesante que esas historias cheguen ao público, deberíase buscar a maneira de apoiar máis a distribución. Non sei cal é a fórmula, porque non son sí, técnico, pero... Hai fórmulas, axuda de distribución a nivel nacional, a través do ICA, tanto de ficción como de documental, pero é moi complicado porque se dan moitas veces a posteriori e tens que demostrar de estrear en simultánea en 4 comunidades, por exemplo, por documental, os 5 comunidades, agora non me acordo, simultaneamente en número moi concreto de salas, que son moitas. É moi complicado por un documental, sobre todo pola empresa, eu falo tamén por experiencia, o visual independente, chegar a... Claro, que eu creo que debería de haber como ligas. Eu entendo que unha película de Vaca salga con 150 copias e que teña uns criterios para poder acceder a esas axudas, que se xa número de entradas, número de copias, estreas simultáneas, pero ten que haber ligas, e ten que haber unha liga para proxectos moi persoais, super bonitos. Eu me teña topado documentais en Galicia, en festivais pequenos, ou que te enteras polos cineclubes, que son unha milagre que existan. Un traballo maravilloso, estamos aquí no Cineclube Padre Feijó, onde gravamos o programa e fan un traballo estupendo. É un milagre. En Coruña levou bastante o Fórum Metropolitano, que tamén é cineclube, bueno, ali temos a Cegai, agora leva pechado non sei cantos meses, non sabemos. Acaba de abrir, hai pouco. Vale, acaba de volver a abrir despois de estar pechado. Claro, pero bueno, hai bastante, digamos, circuito alternativo, hai circuito alternativo en Numax en Compostela, nos Duplex en Ferrol, aquí en Ourense unha oferta coberta polo cineclube, pero poder chegar a esos sitios tamén requiere un esforzo. Entón, eu creo que ten que haber tanto esforzo en que a xente teña recursos para facer as historias como para que cheguen ao público. E ten que ser baratas as entradas. Non sei, é que se é gratis o tren para... Porque é unha cuestión social. A cultura é unha cuestión tan social como a mobilidade. Porque para que queramos
xa non queramos, temos autoestima sobre un sitio, para que queramos vivir nun sitio teñen que pasar cousas que nos estimulen, e a cultura, e dentro dela o cine, forma parte desos estímulos que fan que queramos vivir nun sitio. Entón, é unha cuestión de estrategia de país para mí. Ti, no ámbito da distribución, tamén fixeses un traballo, me parece estupendo, durante o confinamento, con ese proxecto, ¿no?, chamado Versión Valdeorras, ¿no? Que ese proxecto sigue, ¿no? Este proxecto sigue, quedou como un repositorio, cando é un repositorio, fixemos como un cinema online que cada semana estrebamos tres películas rodadas en Valdeorras. Foi unha cousa así de connivencia, entre xente que rodáramos pelis ali, todo mundo participou, algunhas estaban de estrea, e directamente as pusemos en Doña. Foi maravilloso, porque nos atopamos nas salas de casa, hubo muitísima vida online tamén, comentando nas redes sociais as pelis, bla, bla. Cando acabou, eu estaba moi arriba, como todo mundo, cando acabou o confinamento, e dixen, isto vou a convertir nunha revista cultural, isto vai ser increíble. Bueno, non foi increíble, volveu a vida, volveu ás prisas, pero Versión Valdeorras todavía existe como un repositorio de películas na que a maioría se poden ver online. Solo hai algún caso, que unha peli de estrea, que todavía non está en ninguna plataforma gratuita, pero o resto todas se poden ver online, e a mí me xenera moitísima satisfacción pensar que calquer persoa, este onde este, pode regresar a esas películas sempre. Pues moitísimas grazas, Cristina, xa non temos máis tempo a disposición, pero podes voltar aquí a Cinefilia cando queres, que xa sabes que é a túa casa tamén. Agora xa non me votades. Ademais, estás aquí en Valdeorras, aquí, non queda moi longe, así que nada, xa non dudas en poñernos en contacto connosco por cada vez que estás, ou se progresa, evoluciona ainda máis ese proxecto de Versión Valdeorras tamén. Estupendo, moitísimas grazas. Grazas. Hoxe temos o gran prazer de ter conosco o actor berinés Machi Salgado. Que tal, Machi? Moi boas tardes, moitas gracias por convidarme ao vosso programa. Gracias a ti por estar aquí conosco, que ti tes unha longa trayectoria, 20 anos de teatro, series, de televisión, de ficción, moito cine tamén. Podemos falar de moitísimos proxectos, sí, pero quería empezar polo menos polos últimos que, claro, se estrearon. Motel Valkyrias, a serie, que está disponible en HBO Max, e tamén Fatum, que tamén aí faz unha cousinha, efectivamente. En Motel Valkyrias interpretas a Raúl, ese malo, que é algo que te soe pasar, non? Sí, sí, sí. Interpretar os malos. Sí, sí. Como foi a experiencia en este caso específico? Porque a serie tamén está vinculada con Ourense. Sí, de feito, a primeira escena da presentación de Raúl grabouse, ahora metería a pata, pero nun pub daqui. E o músico tamén é de Ourense. Sí. Grabouse entre Ourense e Portugal, a mí tocaronme os dous sitios, e o personaxe de Raúl pois é claramente un maltratador, o ex do personaxe que fai María Mera, que utiliza todos os elementos de un maltratador de manual, non? Fai violencia vicaria coa súa filla. Non vamos a destripar moito a serie, para que vexades. Maltrata psicolóxicamente e físicamente a súa exparella, está detrás, non a deixa refacer a súa vida. É un detonante, é o personaxe que detona, que é o personaxe que fai María Mera tamén. Marcha da súa casa e se meta neste motel, porque marcha sin cartos. A experiencia, son personaxes complicados. Complicados e nada agradecidos, porque eu lembro que nesta ocasión tivera que concentrarse o que eu gravei como en 4 sesións ou algo así. Entón, non conocía a María Mera e de pronto xa tiña que enganxala polo brazo, berrarlle. Entón, bueno, é pouco agradecido, pero foi un gusto traballar con ese equipo, con Alex Sampaio, que conozo tamén o director. Entón, disfrutei non moito, a vez que dixen, bueno, pues veña, ahora toca traballar. E aí,
non quedaba outra que ser o malo. Eso. En Fatum, de Galiñanes, que é unha película que se acaba de estrear hai pouco en fines, tamén faso un papel máis pequeno, tiveches máis escenas, sí, non? Sí, sí, aí foi o... era o xefe de Geos, jefe Geos, iba a facer, fíxeno, porque o iba a facer o meu irmán Toni Salgado, pero non sei que lle cadraba con outra cousa, e como eran, creo que eran 3 días de grabación, pois cadrábame ben a min, e como somos de tamaño semellante, grandes e tal, pois ao final fíxeno eu. Efectivamente, había unha escena con Álex García que non se puido, que ao final non sae, e tiña un pouco máis de escena con Elena Anaya, que foi un descubrimento, o sea, foi... Sí. Que tal traballar con ela? É unha maravilla de persoa, moi punky, deume mágoa non estar máis tempo con ela. Conocina nesa grabación ese día e inmediatamente pois, tivemos un encontro moi guai e foi un gusto coñecela, claro. Igual que a Paula Morado, xa coñecía, sí. Pero coincidimos aí nesa grabación desa secuencia tan impactante, non? Que o roubo, sí, sí, o roubo, cando secuestran é a entrada dos Geos nesa casa de xogos. Aí na secuencia inicial, esa de acción pura, sí, no? Sí. Do filme. Un dos outros papéis que seguramente moitos dos espectadores de Cinefilia recordarán é o teu papel deste dono da tintorería de As Bestas, no? Que intenta, sí, de convencer, sí, aos franceses a deixar os seus terreos a Eólica, no? Como foi a experiencia de gravar As Bestas, que é unha película que é un dos grandes éxitos españoles, o éxito máis grande, sí, de autor, de cine español de autor dos últimos, sí, tempos? Eu creo que, non sei se Rodrigo Sorgoyen tiña iso en mente, non? Que iba a ter tanta semellante repercusión. Eu creo que sí, porque é un director moi inteligente e productor, entón... eu creo que sabía onde se metía, porque el quería controlar, en principio nacía como unha producción pequena, non? Quería controlar el todo, non? Falando despois con el, cando presentou a película, cando a trouxe aquí a Galicia, non? Non lembro, presentarse unha carpa para... No, en Sabucedo. En Sabucedo. Sí, sí, para agradecerlle a Rapa das Bestas. A Rapa, claro, a xente que se volcou para gravar esa primeira escena, cederonlle todo, entonces él presentou ali a película na carpa e dicía que él quería controlar, que levaba 10 anos con esta película en mente e que quería controlar todo. Entonces empezou a producila, sí, sí, él con unha pequena coproducción francesa, sí, e ao final pois fixo moi ben os deberes e tivo a repercusión que non sei se esperaba tanta repercusión, pero tivo unha grande repercusión. No que a min respecta, eu tiven 2 días con eles, que dices que magoan que non sexan máis, porque aprendes moito nesas grabacións e con este tipo de actores e actrices, non? Os franceses, a mí tocome con eles, super xenerosos, porque tiven un día de ensaio con eles, que dices, bueno, non van a estar eles, porque son todo o rato eu largando, e ali estaban eles, cambiaron algunha cousinha, e eu digo, unha última... Eles xa se estaban indo, e digo, podemos repetilo unha última vez, e eles xa estaban enseguida... Sí, sí, foi unha maravilla, e con Rodrigo tamén moi calmado. Sí, unha experiencia moi gratificante e que me trouxo, logo, como había toda a profesión, pois, moitos amigos felicitándome polo traballo, e dices, ostras, unha secuencia... Claro, que moitas veces nunha película, na película axeitada, no filme... E tiveches a posibilidade tamén de aportar algo ao guión? O guión está tal cual. O sea, eran 7 páxinas, a escena, esas 7 páxinas, e creo que quitaron 2 frases por ritmo, supoño, pero está tal cual o escribiron. A mí me parece unha película, o sea, cando lín o guión, xa no guión xa te das conta da dimensión da película. Eu emocionei-me lendo o guión, eso indica bastante por onde vai a... Sí, sí. Se xa no guión te emocionas, quere dicir que está moi ben escrito. Eu considero que sí, que está moi ben escrito. Personaxes moi ben dibuixados, as escenas, estas longas que teñen, non?
estas grandes de que pasan los 10 minutos. Sí, sí. ¿Y qué opinas sobre el debate que se creó alrededor de la película, sobre todo en Galicia, sobre la representación de lo rural? ¿Cómo ves ti como galego también? ¿Ti naciste en Verín? Sí, sí, claro, sí. Coñezo ben o mundo rural, porque o meu pai é dun pobo e a miña nai é do pobo de enfrente, o sea, de cando se tiraban pedras entre eles, non? Claro, ti eso terás moito máis fresco, non? Este tipo de relación que hai... É unha fin nun pobo tamén. Pero quero dicir, e é moi diferente a relación co rural galego? Non, por envexas ou esas cousas ou molestias te podían matar cans e cousas como unha cousa moi normal. Pasaba cando era pequeno no pobo. Ahora cambiou moito porque agora... onde nací eu no norte de Italia, é un pobo casi dormitorio, xa a xente non vive moito aí. Non viven das terras. O día a día, exactamente. Claro, antes é isto. Eu recordo perfectamente problemas cunha leira pequena e o veciño sempre intentando coller un cacho de terra, recriminarlle varias veces. Meu pai que é un tipo super calmado, super... como... despois de 10, 15 veces de dicirlle, oi, ponte no teu sitio. Eu lembro meu pai vir todo alterado a casa e dicir, tívenlle que dicir que ou se o volví a facer, enterraba o baixo terra. O sea, hai que entrar nese... É algo como atávico, non? O dos marcos, mover os marcos. Entón, é complicado, non? Isto que diste, non? As envexas e que o que ten o outro, claro, que ven... A propiedade, o sentido da propiedade, non? Sí, porque, claro, en Galiza, os ser minifundistas, o único xeito de ampliar terreo é collendo ou herdando. Entón, eu creo que a película, o sea, o único que o millor boto en falta nos personaxes dos franceses é como que son todo moi, non sei se a palabra é naif, que todo é bo, que veñen a facer, o sea, que teñen o seu objetivo de sementar, de arranxar as casas, pero non foi moi, o sea, eu creo que como moito digo en relación co documental, o que se percibe, a única diferencia, eu creo que, claro, que os invernos son moi duros. Necesitas un outros ingresos, non? E estes, eu creo que os holandeses tiñan intención de sacar unha parte dos ingresos. O sea, eles vían as posibilidades que tiña isto. Como non? E se estás censado, compras unha casa, xa formas parte do pobo. Sí, xa tes dereitos adquiridos, da igual que os veciños leven toda a vida, non? Este, claro, eu creo que ten que ver tamén isto co dos povos, este patriarcado, esta violencia que se transmite nas familias, non? Hai moitas envexas, moito... E que está pasando cos montes ahora, non? Que nos rodean, que por diñeiro... Isto, claro, daría para mil conversas, non? Eucalipto, dices, pero interesa o inmediato, non? Eucaliptos, eólicos e... É certo, sí. Hai un debate aí moito máis profundo. Sí. Non queremos, non? Realmente hai tamén algo de como de complexo, de auto-odio, de... Sí, unha falta de madurez, non? E eu creo que nese conflicto agroman estas cousas non resoltas que temos nos como galegos e como xente do rural. E falando agora un pouco do teatro tamén, porque é unha faceta que tes moi importante na túa carreira profesional. Sí, de feito, comecei co teatro e tardei bastante en comezar co audiovisual. E estás preparando algo novo agora no teatro? Hai posibilidades, o sea, está todo no aire, pero a mí é algo que me gustaría moito. Hai un texto que se chama Matanza, de Roberto Salgueiro, que eu estrenei con meu irmán cando estábamos na aula de teatro da Universidade de Santiago, que foi onde comezamos.
y ese texto cumple 20 años. Pues está no aire volverlo a hacer y sería un gusto para mí hacerlo. Otra vez, después de 20 años, como Birman, porque cuenta la historia de dos porcos antes de la matanza. Y no cine también estás preparando algo nuevo o que puedes contar, ¿eh? No cine, pero sí no audiovisual. Sí, no audiovisual. Y de momento no puedo contar nada, pero es una serie que se va a grabar en Galiza y creo que va a tener mucha zona, que va a ser muy importante. Esperemos que así sea. Pues esperemos, nos también estaremos pendientes de estas novedades. No tenemos más tiempo a disposición, pero sí que quería hacerte una última pregunta. ¿A origen o te un nombre artístico, Machi Salgado? Pues, eu, coido que ya sabes, porque compartimos amistad con Joan Tallón. O escritor. O escritor. De aquí de Ourense. Ourensán. Sí. Estudábamos tercero de BUP. Eu llegaba novo o Instituto de Verín, viña rebotado dos salesianos que me botaronme porque non tiña vocación, dicían eles. Como eu era un mangallón, había daquelas un programa que se chamaba Machiños el Romanos. Oh, no, perdón, unha de Romanos. Unha de Romanos, que facía Sergio Pazos, ¿sí? cun home moi baixiño, e iban vestidos de romanos por los povos adiante, decimos, machiños, aquí hay un señores dándole patadas a un balón. Muy simpático, pero era muy simpático. Y por lo contraste de mangallón y pequeño, eu, y o nome, ¿no? Machiños. Y entonces, Joan, pues dijo, no, machiños. Y decidí más adiante, pasada universidad, a dotarlo como un nombre artístico. E foi un acerto total, entonces quedé un Machi Salgado. Pues muy bien, ahora también lo saben todos. Claro. No, y Joan fixo un artigo precioso que se llama Personajes secundarios, no sé si oliches. Sí. No sí, que sí, fala sí, de este... Es verdad. De este, bueno, de este personaje secundario creado por él también, ¿no? Sí. Pues muchas gracias, Machi, es verdad que a tu casa Cinefilia también, así que cuando pasas por aquí, pues ya saben, retomaremos la conversación. Muchas gracias a vos. Gracias. Muchas gracias a todos y a todas por seguirnos. Vémonos la semana que viene. Mientras tanto, como siempre, buenas visiones.